Oli súditos, aquí Felicis, o monarca youtuber. Me llena de orujo e salchichón mandarvos esta mensaxe. Que as vosas ilusións iluminen o vosso camiño, porque como teña que iluminar Fenosa non vai haber cartos que chegan. Está un precio a electricidade que hasta lle desenroscou a bombilla a nevera a Mancio Ortega. Está a luz tan cara que aquí no pueblo tuveron que apagar o neón ao puticlub. Ando ao concejal de urbanismo a volta, fixo máis kilómetros que o pisero de David Cal. Despedimos este ano 2022 e como dixo miña nai de meu pai, deixo ir. Este ano foi unha porquería terrible, foi como a película de Avatar, malo e largo. Eu xa nin discurso quería dar, o que pasa que puxoseme cas patas para arriba Leticia que dis que non podo estar todo o puto día comendo chetos rizos en chándal cunha man metida dentro dos pantalóns. E lle dixen, eu non, e isco si, esta é a democracia que hai neste país. Ademais, Leticia, isto non é un chándal, é un traxe de sport. Pasa que Leticia non ten nin puta idea, nin de roupa, nin de jando estabulado. Temos as vacas ceibas pola horta e ese é, que este ano non puxeron un ovo. Unha cousa que pensei eu, que eu outra cousa non, pero tempo para pensar teño. Por que ti cando botas arroz a cocer, aquelo sube e multiplícase? E as nécoras botas unha e sale unha. Quen está pendiente deso? Eu xa estou pendiente de meu pai bastante teño. Que ollo, o ano pasado faltou ginebra neste país. Nunca pensei que faltara ginebra neste país estando meu pai en Arabia. Sei que o marisco está caro, e que sale caro, pero bueno, máis caro sale aguantar a teu cuñao. E mentre se espenica, polo menos está calao. Que vos que aí mor moito de cuñaos. Eu tuve de cuñao a Marichalar e os Danjarín. Un era máis raro que un torero con tatuajes e o outro tiña menos luces que o palco dun dúo. Que sabedes que o Danjarín era xogador de balonmano. O xogador de balonmano caracterízase porque ten a man moi grande. El tamén a tiña larga. En estas fechas de paz, bondad, Hilario Rose, por que se puxeron de moda as bebidas afrutadas e poñerlle gominolas de lado dos Cuba Libres? Coño, que sales un día de borrachera e sufrenche máis os dentes que ca heroína. E o outro día, entre ginebra rosa, gominolas varias e tónica de su puta madre, ao chegar a casa cajei un churro. Levaba tanto dulce que lle dei un bico a Leticia e engordou 3 kilos. Claro que teñades en conta neste novo ano que entra que non importan os títulos nin os cartos. Por exemplo, eu son rei de España e teño que andar fumando debaixo da campana extractora porque como se entera a sargenta cortan os collóns e pomos de sombreiro. Valen os títulos para menos que o deportivo. Eso sí, é mellor telos que desealos. Este ano 2022 veu marcado por unha tragedia terrible. Que Argentina ganara o Mundial. Xa é o argentino rompecollor de por sí. Imagínate ahora que teñen de que fardar. Foi un Mundial no que Messi lle chamou bobo a outra persona. Taraste para falar, Messi. Ademais, aprendemos unha lección moi importante. Que calquer nombre japonés acompañado dun do carallo é un insulto buenísimo. Tanaka do carallo, Yamaguchi do carallo, Yoshida do carallo. Poñedeo en práctica baixo a vosa responsabilidade. Eu despois non quero problemas hasta que fusas do carallo. Tamén foi o ano no que a representación española en Arabia dou vergonza. E a selección tamén. Este foi un ano marcado polas rupturas. Piqué con Shakira, Tamara Falcó con Íñigo Nieva. Outros non tuvemos tanta suerte. É unha broma, Leticia, vai a escopeta. Que dixo eu, no porno amateur solo podes ser amateur a primeira vez, despois eres profesional. E se ti grabas unha película porno e non a ve nin quen, eso é follar, sin máis. É como a Gañeja 2. Pódese considerar televisión se a xente non sabe que existe. E nada, eu este ano 2023 só lle pido 3 cousas. Salud, dinero e república. Eu estou hasta os collóns desto de ser rei e de andar seguido un traxe e a barba ben afeitada, cos calzoncillos limpos. Eu a cacativa, cumplo os 18 e meritízome como a meu pai e aí vos quedais. Vouche dicir unha cosa, esta vida non é como te explican na escola que naces, creces, te reproduces e mueres. Esta vida é naces, porquería, jubilaste e aí sí, ese ratiño vale un pouco, por o resto. Así que xa sabedes, a comentar, a darlle a like e follade todos con todos. Vexo moita xente amargada, eso é por falta de sexo. Vos vistes algunha vez enfadado a Julio Iglesias? Claro que non. De aquí a mensaxe de Felicis, o monarca youtuber. Xa sabedes, suscribidevos, dadlle a like e comentade, que non costa un carallo e quedades como a Dios. Suscríbete, más dalle a like, más dalle a like e suscríbete, más dalle a like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, más dalle a like.